Ola a todas e a todos e benvidos de novo a este Faladoiro con. Nesta ocasión, no directo de hoxe, estaremos falando coa experta en beleza Lucía Souto, esa temática da que imos a falar hoxe, a beleza. Ela é toda unha experta imos a contar coa súa presencia hoxe, vamos a ter unha pequena charla aquí en directo, así que moitas grazas por ver este vídeo. Unha vez que Lucía entre no directo, dareille acceso, convidareina para que poida entrar e poidamos estar falando aquí as dúas cara a cara. Lucía xa está por aquí. Hola, Lucía. E nada, imos a ver se podemos conectar entre as dúas. Hola, Lucía. Que tal? Que tal? Outra Con vez moitas ganas de verte. Espera, teño que baixar un pelín, creo. Véseme ben? Sí, non? Sí, sí, sí. Que Que tal? tal? Como Moi ben. estás? Moi agradecida de poder estar aquí neste espacio outra vez. Ai, eu tamén, faime moita Bueno, ilusión falar sempre contigo, ademais que o podemos facer en galego e eso sempre a min a min encántame. tamén. E nada, pois darche as grazas unha vez máis por aceptar esta invitación e por estar aquí neste faladoiro. Gracias a ti, de verdad. Pois, se che parece, se che apetece, se che gustaría presentarte un pouquiño. Pois nada, para as que non me conozan, eu son Lucía, dedícome ao mundo da beleza, da micropigmentación. Empecé este camiño un pouco porque era a miña pasión, pero un pouco de rebote, por así decirlo. Porque eu realmente estudiei unha enxeñería naval, pero non me gustaba, entonces, como a min o que realmente me tiraba era todo relacionado ca beleza, dixen, pois vou apostar por min, deixo todo e tiro cara a esa rama. E aquí estou. Como foi para ti ese camiño, non? De decir, vale, fago unha enxeñería naval, pero isto non é o que me enche, o que me gusta. Como se convertiu para ti, non? Ese cambio que fixeche, pois, nun verdadeiro movimento, que é o que fas ti, non é algo solo estético, senón é todo movimento. Pois foi moi duro, non o vou negar, porque, a ver, ao final, eh, creo que tamén hai profesións mellor aceptadas que outras socialmente. Entonces, creo que o estigma de estás deixando unha carreira como algo máis fijo, máis tal, por poñerte a facer cejas, era como esta rapaza volviose tola, sabes? O sea, por meu entorno eu sei que foi complicado e, sinceramente, inda que sí que me apoyaran, eu sei que no fondo tiñan eso de vaise hostiar, sabes? En plan, isto non sale. E si, o sea, si salió moi ben. Creo que tamén lle dei un toque moi diferente ao que se podía ver hasta ese momento, entonces creo que tamén é un pouco que me diferencia. Claro. Pois se queres contarnos un pouquiño máis, porque eu sei que hasta ti tes o teu propio método e todo, entón, que hai detrás de eso, non? Cal é a esencia que impregna todo o teu proxecto? Pois mira, falábamoslo fora de cámara estes días, creo que algo que nos une moito é que ti ao final buscas ese empoderamento femenino, esa tal, eu, inda que sea baixo a estética, non? Que se podría ver como ao revés, eu tamén o busco, en certo modo, porque me gusta, pois eso, non modificar os rasgos das persoas, non facer unha beleza falsa, por así decir. O sea, o que realmente me gusta é, pois, facelas sentirse mellor co que eu lles estou realizando, o sea, que se sintan ben, pero non que se sintan disfrazadas, por exemplo. Que creo que era un dos pasos máis grandes que había que dar, ou para min, para o meu punto de vista, no sector. Porque ao final había unha moda de, falando de cejas, que é o que máis había unha moda de mesmo tipo de ceja para todo o mundo, ceja Kim Kardashian e xa está. Claro. Eu dei unha voltiña un pouco máis a eso e dixen, no, ao final non vimos para disfrazarnos, o sea, queremos realzar a nosa belleza interior, pero non queremos cambiarnos ao final. E creo que tamén é un punto importante, pois, saber diferenciar unha cousa da outra. Pois sí,
E que non podo estar máis de acordo contigo, e eso, creo que tamén unha das cousas que nos une, non? Que ti eres unha profesional da beleza, pero tes algo máis, non? E tes o teu propio movimento, o teu xeito de contribuir coa loita social e con todas as mulleres a través da beleza, que ainda por riba me parece un tema, como falábamos, que pode causar moita controversia, non? Agora se preguntarei un pouquiño sobre iso, pero, bueno, a mí por iso tamén me apetecía tanto facer este directo contigo con esta temática, porque, bueno, creo que é fundamental que o sector da beleza teña uns valores, non? Na miña opinión, baixo a miña experiencia e o que eu me dedico, como os que ti tes e os que ti transmites. Entonces, pola miña parte, darche a noraboa por iso, porque sinto que estás rompendo patróns, facendo o teu propio camiño e axudando a moitas. Bueno, para que non sepa, esta muller é toda unha eminencia bueno, que verdad, Lucía? E tes unhas clientas do top 1, vamos. É moi fieles. E Pois, creo que no sector da estética, ahora que me están vendo, vin agora que está no aí, por exemplo, vendo unha compañía, no sector da estética creo que un dos problemas máis grandes, por así dicilo, é que as clientas son moi infieles. En plan, se ti non tes cita, van a do lado e arreglanse, sabes? claro. Creo que as miñas, sobre todo eso, son moi fieles. Ahora mismo teño bastante lista de espera e teño moitísima xente esperando meses, sabes, por atenderse comigo. Entonces é como, wow, non sei como cheguei a facer todo isto, a día de hoxe ainda sigo un pouco flipando co movimiento, pero sí, o sea, fíxeno. Que maravilla, que ao final é unha consecuencia do impacto tan positivo que estás tendo ti pois, con esta filosofía, non? Diferente, que non é só facer as cellas con unha técnica super innovadora, tal, senón pois tamén, que iso é super importante, pero tamén todo o que hai detrás de eso, bueno, é que a mí me parece fenomenal e darche unha vez máis as miñas felicitacións, os meus parabéns aquí en cámara, porque, jo, que ven que mulleres do rural, como a nós, non estemos seguindo o que nós queremos facer, que as posibilidades que temos, co contexto no que nacemos, nos fagamos cargo de eso e o poñamos ao final a disposición de facer algo máis grande para nós, non? Mira, vexo por aquí que comenta estética mimándote totalmente. Afianzar as clientas é todo un reto, pero tamén unha recompensa moi grande cando consegues facelo. Sí, que era xusto que estaba dicindo. Ela enténdeme porque tamén é do rural e tamén emprendío fai pouquiño, relativamente pouco, o sea, máis ou menos como a min. Claro, Creo que ao final é iso tamén, que temos moi estigmatizado o rural como no sentido de, imagínate, por exemplo, na miña zona, eu son da provincia de Coruña, pero eu estou fora de Coruña ao final, sabes? Era como, vale, pero vas te dedicar solo a eso, é como, sí, é como, buf, pero que non vai haber traballo, porque é imposible, o sea, é como, no, aquí ha de velo, teño que buscalo, teño que saber como, pero ha de velo. E ao final é iso, é ir intentando. Sí que é verdad que tampouco quero romantizalo porque é un proceso duro, claro. todo, e creo que qualquer emprendedor que nos está vendo pues, pode decilo, é un proceso duro. Hai que dedicarlle moito tempo, moitas horas, moito esforzo, moitas lágrimas incluso, pero sacas. Sí, e creo que tamén algo que, bueno, ambas compartimos, que é continuamente estar formándonos, non só nas nosas especialidades, senón non a hora de defender e a levar a cabo, pois, unha marca persoal, que ao final é o que somos ti máis eu, porque temos toda unha historia detrás, un movimento detrás, eu creo que ir cultivando non toda esa esencia que hai detrás dos proxectos, que é necesario, e sobre todo poder continuar formándonos en todo eso, pois para non repetir quizás erros ou aprender dos desafíos, dos retos de persoas que xa pasaron antes que a nós. Totalmente. Creo que algo moi importante redes sociales, o sea, estamos tan perdidas con ese tema, perdidas entre comillas, quero decir, ao final, tanto ti como eu, que o sei, estamos nos formando un montón por esa rama tamén, pero é como, Dios, o que non che din, sabes, o que non che contan da outra cara, das horas que hai que dedicar, porque non é vou traballo as miñas 8, 9, 10, as que sean, e volvo para casa, e que despois é redes sociales, que si fago isto, que si fago outro, que si vou preparar isto para subir mañá, é unha locura ao final. Pois sí, que estou totalmente de acordo, non? Tamén cando comecei, dicía que
non me daba a vida para todo, non? Para atender a todo. Entón, quizás, pois, ir traballando por proxectos, no meu caso por lanzamentos, e continuar ca parte presencial. Bueno, eu fago, pois non, nin me presentei, eu así brevemente son traballadora social, dedícome a educación sexual integral, fago obradoiros tanto para docentes, educadoras e formadoras que queren integrar a ESI nas súas aulas, como para centros educativos, entidades e demais de xeito presencial, non? Realmente, pois, si, cando comezas a tecer toda esta parte de ter unha marca, de ter algo digital, pois sí que é un traballo, eu polo menos cando me comecei a enfrentar a iso, non sabía todas as Nada, categorías, subcategorías e requete categorías de todo o que había. literal. Bueno, un aplauso para ti, ainda que sea o teu directo. Porque ti tamén estás facendo unha labor social moi guai, jo, é de honrar tamén o movimento que tes atrás de todo, o sea, Jo, pois moitas grazas. E sabes que me é parece moi guai. moi bonito que pois que nos poidamos recoñecer, non? Neste tipo de cousas e que aparentemente, non sei, quizás alguén di que ten que ver unha persoa que unha traballadora social con unha rapaza do sector da beleza. Bueno, pois que as dúas somos expertas no noso sector, que temos ese movimento detrás, non? Que queremos cambiar as Queremos cousas, cambiar. que totalmente, que emprendemos dentro rural e que tamén admiramos a outras mulleres e outros homes, non? Pero a outras persoas que tamén están abrindo camiño bueno, a min eso me parece fantástico. Totalmente, totalmente. Creo que o que vexo na xente nova ou xente da nosa edad, máis ou menos, é esas ganas de querer cambiar algo, sabes? De non facer o que xa se fai hasta ahora, por exemplo. Claro, Eu eso sí que estou notando moito en calquer ámbito, o sea, a maioría dos emprendedores que o que vexo por redes ou que conozo ou tal, creo que sempre estamos intentando darlle como ese toque máis innovador a todo, sabes? E non quedarnos estancados, e creo que tamén é de admirar. pois sí. E tamén penso que lle damos ese toque de adaptalo ás nosas necesidades, non? De poder arquitectar os nosos proxectos en función de como queremos vivir, pois porque, aínda que nos enfrentáramos a retos e desafíos, pois tivemos a sorte de ter unha educación pública de calidade, ter as nosas necesidades sanitarias cubertas, non? Certo tipo de cousas que nos fixeron que poidamos facer este camiño e ir abrindo, non? Tamén outros camiños e dende o noso xeito. Entón, bueno, se che parece, quero abrir así como melón e me gustaría preguntarche que é estar guapa, que é para unha profesional da beleza, que a túa filosofía estar guapa. Que significa eso? Pois é moi boa pregunta, sabes? Creo que é moi subjetivo, vale? Partindo desa base, porque o que a mí me pode parecer super bonito a ti non, é viceversa. Entonces creo que máis que unha regla como tal, creo que é sentirse ben contigo mismo, modificar o que queiras modificar, o sea, ao final como que cada vez menos, pero sí que hai como ese estigma de, ui, esta, por exemplo, no meu caso, eu levo ácido nos labios, por poñer un exemplo. Ui, leva ácido. É como, cada vez faise máis, sabes? No sentido de, se hai algo que che incomoda de ti, cambia. Non che estamos dicindo que si, sabes, non é como impoñer, nin Claro, moito menos, o faltaría máis. Pero se non estás conforme con algo, ese algo che supón un complejo, faino, xa está. Unha vez que ti te sientes cómoda, tamén é verdad que hai que ter cuidado. E iso, por exemplo, digo moito hasta coas miñas clientas. Creo que nos adaptamos moito a todo. No sentido de eh, unha persona, por poñerche un exemplo, que veu facer as cejas fai un ano, pediu máis clariñas. Ven con elas, que xa se adaptou e xa me di, ui, máis oscuras. E tamén o profesional nese sentido ten que saber leválo como para dicirlle, no, mira, é que non che vai quedar ben, o sea, realmente, de como a tiñas a como está guai, non nos vamos pasar, o sea, non pasarse deso. Sei que hai un montón de médicos estéticos que cada vez o están facendo máis, por exemplo, de, pois, se te tens que pinchar cada X tempo, pero non antes. Non, claro. porque creo que ao final temos esa dopamina ou falsa dopamina de vernos ben nese momento e decir, buf, máis. E iso pode acabar moi mal tamén. Claro. Entonces, sentirnos ben con nós mesmas, se queremos modificar algo, podémolo facer, pero sendo conscientes de que vamos seguir sendo nós, sabes? De que non estamos deformando as nosas faccións, non sei. Mellorar todo o que podamos, diría.
Claro, porque dende a educación sexual unha das cousas que analizamos son esos canóns de beleza non tan férreos que hai en homes e mulleres, pero especificamente nas mulleres, porque, bueno, dentro do contexto no que nos vivimos, a nos evalúase moitísimo máis polo noso corpo, non? Entón, me parece super interesante, ademais, a reflexión que acabas de facer e o que acabas de tocar, porque me gustaría preguntarche, non, sobre esa eh, a beleza ou o sector da beleza como unha ferramenta de que nos pode axudar, que pode beneficiar o noso autocoidado, pero tamén ten esa outra cara, non? Que pode ser acabar tendo unha dinámica tóxica con este tipo de prácticas ou acabar cedendo, non? Me vou a modificar algo pola presión social. Entón, para ti, como profesional que tes estes valores, como é esa combinación ou onde está esa liña ou como ves ti entre a nosa autoestima e o que nos queremos facer e vernos ben dun xeito saudable, non? Esa outra cara da moeda que é un pouco un mundo máis perigoso nese sentido. Non perigoso, pero que sí que se che pode ir moito das mans se non sabes como paralo. Claro. Creo que tamén aí a ética corresponde ao profesional, porque ao final ti, ou bueno, normalmente a maioría da xente que ven a unha consulta deixas asesorar moito. Claro. Normalmente. Que haberá xente que ven con unha idea moi fija e quere isto e punto, pero a maioría deixas asesorar. Entonces creo que cada vez máis profesionales intentamos traballar con esa ética de decir isto quedache ben, isto non, ou hasta aquí podo chegar. Eu no meu caso, sí que é verdad que cando empecé non o facía tanto, todo hai que admitilo, porque ao final estás empezando, non tes a experiencia, non tes nada, entonces se che piden isto necesitas, porque estás empezando e dis, pois ven unha clienta, te pídeme isto, fago, xa está. Ahora teño o gran privilegio de que podo permitirme decirlle que non a moitas tamén. Claro. Pero sí que é verdad que a maioría deixanse asesorar. Perdón, te contesto ahora, vale, Noriega? Un segundo. Es que estou vendo os mensajes e senón vou terminar de desarrollar isto. Creo que é moi importante tamén eso, poñer o límite. Teñenme habido casos de, por exemplo, eu tatúo eyeliner tamén, non? Teñenme habido casos de xente de pedirme unha cousa moi exagerada e ao final ti tens de que explicar, entender, o sea, facerlle entender que eso vai estar aí para sempre, que a piel non vai estar da mesma forma con 20 anos que con 60, Claro. que o párpado sempre cae, etcétera, etcétera. A maioría da xente, o sea, no 99% dos casos enténdencho. Cando é alguén que ven coa idea moi fija, eu non sou a profesional que buscan. Claro. Sabes? O sea, intento traballar sempre desde a ética de isto sei que a largo plazo che vai curar ben, xa está. Se buscas outra cousa, fala con outra persoa. Claro, e iso tamén é unha das cousas que a ti te diferencia e me parece clave tamén como profesional, non? Que ti digas, esta é a miña ética, eu traballo desta maneira, e darlle a posibilidade, non? As persoas, as mulleres neste caso que vayan contigo, de ter unha opinión profesional, pero unha opinión tamén ética nese sentido, non? Que se ten en conta as dúas partes. Non sei se queres comentar por aí o contesto yo ahora. Sí. De feito, hai xente que me fala por Instagram ou por WhatsApp ou así para unha consulta rápida, eu son sempre super sincera, e teño xente que me agradece eternamente en plan, buah, que iba a ir facerme tal cousa porque me recomendaron tal, gracias por decirme isto, é como, se non se che pode facer ou está contraindicado polo que sea, Claro. É mellor que quieta. Claro. Eu non estaría facendo nada, ainda que ganar os cartos de atenderte horas, se en 3 meses vamos ter un problema. Por exemplo, non? Entonces creo que sí, que cada vez hai máis profesionales que miran moito máis isto, e que a xente tamén está máis concienciada co tema. Claro. Diría eu. Deixasme contestarlle un segundo, perdón. Sí. É que non leín ben. Quero saber se las negras tamén hacen... Sí. Tería que valorar o teu caso, vale? O que fago, voume vender aquí un pouco. Sí, por suposto. Que tendes... O sea, o ideal é que veñades a unha consulta que é totalmente gratuita. Eu fago o diseño. O sea, o que fago é facerlle unha simulación de que podemos facer adaptado a cada tipo de piel. Piel, pelo da ceja, o que sea. Entonces faríache un diseño e se despois te ves ben, marcamos cita. Vale? Pois mira, que ben. Pola miña parte. Que ben, pois bueno, volvendo un poquinho á temática da que viñamos falando, non? A mí me gustaría saber se ti notas ese cambio, non? De quizás uns cános de beleza moito máis férreos agora a un novo paradigma da beleza, non?
Creo que sí, Mm. creo que sí. Creo que fai uns anos era eso, un maquillaje, de feito, ahora mismo hai a tendencia make-up no make-up, non sei se oíste falar Sí, deso, o sea, sí, sí. que un pouquiño de todo, pero que non se note nada. Pois No ahora, vaya a ser que claro, ti teñas ojeras cuando te levantes por la eso. mañana. Entonces creo que fai uns anos a tendencia era moito máis a maquillarse moitísimo máis explosivo, por así decirlo. Había xente que o que eu poño para un sábado de noite, por exemplo, iba así pola calle, era a moda, sabes? E creo que cada vez estamos como reducindo un pouquiño por esa parte, que non digo que sea nin bo nin malo, ao final é cíclico. Nuns anos Claro, probablemente volva a levarse todo moito máis marcado. Pero sí que é verdad que, por exemplo, na miña rama, en tema micropigmentación, é maquillaje pero é claro. permanente. O sea, non podes tirar por modas, non podes tirar por un canon. O sea, temos que ver o que che vai ben a ti, o que podemos facer no teu caso, porque a veces, ainda que che guste moito, e tamén me encanta facercho, non podo, por exemplo. Eso, valorar as faccións da cara, a forma dos osos, tanto en cejas, en labios, no que sea, sabes? E creo que o ideal é eso, adaptar sempre o diseño pensando en como se verá en X tempo, sabes? Claro. Non, vale, a min encantaríame levar os labios tatuados de rojo así, moi ben, para unha noite está moi ben, pero Mm. para o día a día tiras ir así, non. Pois é eso vou. Entonces, adaptalo un pouquiño ás necesidades de cada persona, pero pensando tamén a largo plazo. Claro, e eso, quizás non deixándonos levar tanto pois Por unha por moda. esas modas, non? Senón pois polo que ti che guste, te sintas ben. Para min a clave desto é comprender que sí que existen uns canos de beleza e uns estereotipos de xénero que eso é así, unha realidade, pero se os recoñecemos e sabemos cales son, nos logo podemos tomar decisións un pouquiño máis libres, non? Se me Totalmente. pincho, se non me pincho, se me pinto os labios, se me fan unha tatuaxe ou a deixo de facer, non? Pero que é decisión miña individual e está estupenda, para min a clave é de onde ven esa decisión, non? Se ti é por presión social, non? Se dicen que, eu que sei, que tes unha nariz moi pequena e a queres modificar porque cho dicen todo o tempo ou porque ti O- che gusta a tua nariz e non a queres modificar ou porque si a queres, o sea, somos persoas libres que podemos facer o que queiramos, pero para min saber o contexto no que estamos a vivir e que existen eses canos de beleza e que son moi férreos coas mulleres, fai que poidamos logo nós tamén tomar decisións un pouco máis libres, porque sabemos non o mundo no que nos rodeamos. Entón, eu considero que esta conversa, como a que estamos tendo ti máis eu hoxe, que continúa abrindo portas e continúa facendo o camiño, non? Totalmente. Totalmente, estou moi de acordo, é iso. O que che decía ao principio. Se non estás contenta con algo, cambio. Sabes? Mm, Non pasa nada, pero que non sea por é que me dixeron que, ou é que tal, non, tens que velo ti. E se ti queres exacto, adiante. totalmente. Pois, bueno, non sei que ti como profesional, non? Como contribúes a construir pois esta autoestima, non que non dependa simplemente de algo exterior, senón de algo interior, quizás pois que as túas clientas ou co teu entorno, ou como vives ti, como fas ti? É que con cada cliente é un mundo, a verdad. Non che vou mentir. Tamén é verdade que teño clientas de todas as edades. O sea, tanto me ven unha rapaciña de 20 anos como unha señora de 80. Claro, Entón, ao final, son contextos super diferentes. Pero sí que é verdad que intento sempre que elas se sintan cómodas. De feito, digo yo sempre, eu fagolles o diseño, antes de nada, vamos, despois, uh-huh. se queren, volvolles marcar a cita, ese día antes de empezar, volvense a ver perfectamente, sabes? E digo sempre, é que ainda que vexas un punto que non che gusta, o mínimo, dimo, sabes? Quero que Claro. te sintas ti cómoda co que estás vendo. Porque, ademais, é unha modificación na cara. Se non che gusta ou se hai algo que está mínimamente que non, valo ver todos os días e vas ter un Claro, problema. e Entón, vaste fixar máis neso, non? claro, Ou... efectivamente. É sí que a verdad que a veces ven xente a consulta que me di que quere facelas, fago yo o diseño e dime, oi, vexome demasiado rara. É normal, entre comillas, un pouquiño rara, porque estás Claro, cambiando algo da túa cara. Pero cando se notan moi raras, digolles, no, pensa con calma, e se despois queres, volves coller cita, sabes? claro, Cando non tes 100% claro, é mellor que non, literalmente. Porque ao final claro. se non é o que che decía, está na cara, valo ver seguido, e basta con que algo non che guste para que a vista vaya para aí todas Sí, horas. totalmente. Entonces, no, Claro. descartar, no.
É que, bueno, se me acaba de ocurrir agora outra pregunta, porque, bueno, sempre tiven un pouco esta hipótese. Penso que os centros de beleza, os entornos de beleza, son espazos moi feminizados, hai moitas mulleres neles, e as profesionais da beleza ou do corpo en xeral, non? Por exemplo, refírome a peluquería tamén, ou incluso fisioterapeutas ou así, son espazos nos que se crea como un vínculo tamén entre o profesional e a clienta, non? E tamén un espazo como seguro, Sí, donde se falan cousas que quizáis esas mulleres noutro entorno non falan. totalmente. Entonces, e tamén, como comentabas, unha gran diversidade de idades, porque non teñen por que ser sempre rapazas novas, nin de mediana idade, nin maiores, senón todas e cada unhas pois cos seus retos e desafíos, que entendo que moitos serán similares, pero en etapas diferentes da Sí, vida. Entón, a mí sempre me pareceu que estes espazos, estes entornos, teñen un poder terapéutico tamén é como un espazo moi seguro. Entón, non sei como vives ti isto, se estás de acordo con esta reflexión, como ves? 100%. Sí que é verdad que eu non teño un vínculo tan fuerte con elas porque as atendo unha ou dúas veces e non as volvo a ver hasta X anos. Claro. Inda que é verdad tamén que con moitas sigo en contacto, falanme en plan a todas horas. Onte unha clienta miña estaba me mandando memes a noite, en plan. Pero é verdad que sí que creas ese vínculo porque o tempo que pasan comigo, inda que non me vexan recurrentemente como poderías ver, por exemplo, a túa peluquera, non, por así decirlo, esas horas que están comigo en cabina ábrense moitísimo. O sea, teño xente que me conta a súa vida, xente que chora, choro con elas a veces, Claro. porque a parte sensible é como, ai, ven aquí que te abrazo, sabes? Entonces, ao final, creo que tamén é o que distía ese espacio seguro de que veñen como a darse ese mimo, sabes? Ou a... Hai moita xente que non se suele facer nada. A Claro, ver, é pero hai moita... como un momento, ¿no? Donde ti pos o teu autocoidado Claro, no centro, entonces podes permitirte ser quizáis un pouco máis máis vulnerable que no vulnerable, teu día a día. totalmente. Sí que é verdad que hai moita xente que está afeita a facerse máis tratamientos ou o que sea, pero sobre todo en señoras maiores non o vexo tanto, sabes? Igual veñen e non están tan habituadas a eso, entonces contanche cousas. Das señoras maiores encántame porque aprendo un montón, porque me contan, vexo tanta sabiduría nelas, Pois sabes? sí. Que é como, Dios, en plan, por favor, se miña abuela, que eu ahora mismo os abuelos morreron xa, é como, Dios, por favor, adóptame, Claro. sabes? Cas señoras maiores pásame moitísimo que dixo, é que ojalá tuveras toda a tarde aquí como hijo de Leria, sabes? Xuro, cho. A xente nova quizás non se abre tanto, pero sí que é verdad que sempre che contan un algo que dices, ui, sabes? É como que che fai ese clic de, ui, quizás aquí hai algo que non vai ben, sabes? E igual se abren máis contigo, pois eso, porque son, eso, é máis tempo, é unha sesión máis larga, entonces, non sei, ou incluso de pedirme opinión, que a veces veñen moi chicas que me din, mira, pasoume algo con este chico, pero teño este aquí e tal, e eu, madre mía, que salseos. Entonces, un Secreto pouco de todo. profesional. Sí, un pouquinho de todo, diría eu. Claro. Pero Pois sí, sí que tamén che digo que cada charla é super enriquecedora, tanto dunha edad como da outra, sabes? Ao final vas collendo un pouquiño de cada unha delas. totalmente. Eu creo que aí acabamos de descubrir algo que temos tamén en común e é que nos dedicamos a diferentes idades tamén e estou totalmente de acordo, porque cando lles dou docencia ao grupo de maiores, que son todos máis de 70 anos, bueno, é unha pasada. Tamén aprendo un montón. E cando vou cos peques de 3, de 6, tamén Sí, Tamén, entonces, me entón, parece, pois mira, unha pasada porque estar como profesional, pero tamén poder aprender deses entornos, non? Eh, a mí me parece moi interesante, sempre me chamou moito a atención esa doble cara, non? Que ten a beleza. Que ten esa parte de imposición, esa parte de cánones, esa parte que fai que nos a nos mesmas incluso nos vexamos a través dos ollos dun terceiro, non? Bueno, eso é unha actitude sexista, chamase a autoobxectivización, vernos a nós como eso. Pero logo que tamén somos humanas, como Chenoa, non? E somos persoas que temos un autocuidado ou queremos incentivar un autocuidado, non? E queremos vernos ben e tamén nos permitimos ser máis vulnerables porque como mulleres na nosa sociedade se nos exixe moitísimo, dentro, fora de casa e en todos os sentidos,
que temos que ser superwoman, se non, temos que ser nós mesmas e xa está, se facerlle dano a ninguén e con respeto, non? Entón, bueno, sempre me chamou moita atención esa doble cara, como por unha parte pode ser unha ferramenta incluso dinámica. Eu cando, bueno, comezara a guerra de Ucrania, traballei cun grupo de mulleres ucraínas, traballábamos a educación sexual e toda a súa situación que lle estaba pasando a través de talleres de maquillaxe, por exemplo, nos que reflexionábamos que eso pode ser unha imposición, pero ao mesmo tempo elas estaban vendo ben. Entonces, combinar, non? Esas dúas partes, contar as cousas, falar como é a realidade, para que nos logo podamos tomar decisións máis libres. Sí, o sea, Simplemente, non é impoñer unha cousa nin a outra, é ser críticas e críticos do que estamos a vivir e poder tomar decisións moito máis libres. totalmente. Creo que saber as opcións que tes e que ti tomes a que queiras, xa está. Tal Exactamente, como eso. totalmente de acordo. Total. Pois sí. Pois, Lucía, moitísimas grazas por esta conversa. Non sei se te apetece comentar algo máis. Pola miña parte, que me encantou, que penso que tamén é algo novedoso facer este tipo de faladoiros sendo expertas as dúas nas nosas áreas. Penso que non hai moito de isto, e menos en galego. Me parece moi interesante abrir esta porta, abrir esta posibilidade a estas conversas e estas reflexións, porque penso que todo suma, que todo é enriquecedor. Total. Entón, bueno, pois darche as grazas e tamén as grazas polo que faz, pola túa ética e polo teu movimento, porque acompañas un montón de mulleres tamén, daslle ese espazo e tamén ese mimo, ese cariño que elas tamén buscan. Entón, bueno, que moitísimas grazas por todo, Luci. Antes de terminar, quero darche as gracias tamén. Sabes que estou super cómoda, o sea, estas charlas contigo son maravillosas. Creo que decías ti que ao final somos de dous sectores totalmente diferentes, pero temos problemas moi comuns. E temos situacións cotidianas moi comuns, entonces eso é moi enriquecedor tamén. E nada, que repetiremos tamén. Sí. Isto hai que repetilo. Gracias tamén ás chicas todas que nos estuveron vendo. Pois sí, pois sí. Pois moitísimas grazas, Lucía. Nada, vémonos na próxima faladoiro. Gracias. Chao, chao. E as demais, a todas as persoas que estivestes vendo este directo ou estades vendo este vídeo na repetición de YouTube, pois moitas grazas por estar aquí, por escoitarnos e por formar parte deste faladoiro con Lucía Souto. Moitas grazas e feliz tarde.